Xan Míguez González vivió entre 1847 y 1912. La suya fue la historia de un hombre que se dedicaba a las labores del campo, pero que compaginaba con la música. Él marcó un antes y un después en el mundo de la gaita. O caso do gaiteiro de Ventosela é algo excepcional porque foi contemporáneo do rexurdir cultural de Galicia, non somente na literatura, tamén na valoración da música e a outros lados da nosa cultura. Entonces, prácticamente a música se valoraba solamente como servizo á iglesia. E o gaiteiro de Ventosela rompeu un pouco ese esquema e convertiu a gaita nun instrumento para facer bailes prohibidos. El próximo fin de semana en Ventosela, su aldea, habrá toda una serie de actos en su nombre, entre ellos la presentación de una antología poética de la gaita firmada por Xesús Alonso Montero.